era moi habitual no, na zona esta nosa sembrar o sementar o liño, que por certo cando estaba xa un pouco grande deitábamonos encima del para ir quitando as serviñas que non eran liño, non? Os pequenos era unha labor que nos gustaba porque ese liño, aunque dabas voltas encima del, volteretas, todo o que querías, aos dous ou tres días volvía a estar de pé, non? Era un pouco mágico. E unha vez que se recollía ese liño, tiña, era laborioso o, un pouco traballalo primeiro en verde. Tiñan que quitarlle o que era a semente, despois poñían nuns lagares a pudrir, porque daba un olor así a auga moi, xa moi podrida. E cando xa o liño estaba, que era simplemente, pues, facían como se si foran, non sei como chamarlle, de uns manojos, en gallego como é, bueno, que eso poñíano despois a para quitarlle a semente, eran os famosos ripos, que ainda en algún museo se conserva a esos aparatos. Pero xa que ando, cando estaba seco, chegábamos ao que dicíamos dos tascadeiros, que consistía en quitar a parte boa da mala, non? Entonces había como unhas estacas así verticales que servían para facerlle ese traballo, que era totalmente artesanal, porque non tiña outra cousa. Esos tascadeiros eran a cita obligada da juventud, porque daquelas non había discotecas, entonces dice que se pasaban a noticia, os mozos pasaban a noticia, hai tascadeiro en tal parroquia, hai tascadeiro en tal outra. Entonces eles andaban pois, quilómetros, porque iso facíase sempre de noite. Entonces andaban quilómetros para asistir a esos tascadeiros. Pero é por qué? Porque neses tascadeiros todas as chicas que estaban ali pois eran pois, veciñas, parentes, conocidas das distintas festas que había ao redor, non? E bueno, pois, eles miraban, pero non axudaban, porque tascar tampouco era tan fácil, non? Que había que ter forza. Eso que levaba consigo, pois que incluso salían parellas despois de novios, ou que se pedían cita para verse outro día, había tamén cancións entre todos, o sea que era unha xuntanza super alegre. Eu era pequena, nesa fecha, eu nací no ano 40, pero acórdome perfectamente de esas xuntanzas como a juventud disfrutaba, porque era o que había nas aldeas.